E falando, fago esta introdución tamén, porque o seguinte acordo ten que ver coa conflictividade que mantemos agora mesmo co Estado e das consecuencias que se derivan dos recursos ante o Tribunal Constitucional. Saben que temos dous, un contra a repotenciación obrigatoria acordada por Galicia respecto aos seus parques eólicos e outro respecto á homologación automática de discapacidade para as persoas que teñan unha dependencia recoñecida. Viñan recollidas estas dúas medidas na Lei de Acompañamento aos Orzamentos do ano 2025 e ambas foron recurridas polo Goberno central ante o Tribunal Constitucional. O sea, acabamos de autorizar que a Xunta se persone ante o Tribunal Constitucional para defender a posición de Galicia ante as paralizacións que estes dous recursos supoñen, porque entendemos que son insustas, contraproducentes e perxudiciais. Dende logo, a que o recurso contra a homologación automática de discapacidade cando hai dependencia, para que se faga unha idea, esta medida, a toda agora, beneficiou a 12.000 persoas en Galicia. Cal é a razón da oposición do Goberno central? Pois que as persoas con discapacidade teñen exencións fiscais e o Goberno non quere aforrarse estes cartos e, polo tanto, retrasa todo isto cun recurso e obriga a Xunta a suprimir os procedementos únicos que teníamos para os dous recoñecementos e, por tanto, esta afecta, como xa temos comentado en máis ocasións, directamente o plan de choque que estaba supoñendo que se incorporaran moitas persoas mensualmente coa doble valoración feita. E obriga a reformular e replantexar todo o sistema que tiñamos regulado legalmente.